Non quere falar de fútbol, pero é imposible esquivar o VAR, non? Ao final, 4 minutos, unha expulsión. Bueno, logo como defines o partido, pero non sei primeiro que che parece esa acción de Chimo que cambia por completo todo o partido. Bueno, boas noites a todos. Sí, evidentemente, cando un equipo se queda aos 5 minutos con un xogador menos, pois evidentemente cambia todo. A xogada, pois si é certo que Chimo leva a súa perna, bueno, creo que é unha cuestión de mala suerte que impacte no xogador ou non, pero bueno, tampouco creo que teña que, o sea, que valorar si se considera unha acción brusca ou pois ao final pode ser que sea expulsión, pero creo que no minuto 5 unha acción totalmente involuntaria, pois bueno, pois a verdade que condiciona despois o resto do partido. E bueno, creo que despois no partido bueno, creo que cando cheguei ao vestiario o equipo estaba fastidiado, estaba jodido por non sumar 3 puntos, pero tiña unha sensación de vaciarse dentro, non? De vaciarse dentro do campo, de deixar todo o que teñen, e bueno, pois nese caso creo que bueno, pois que hai que valorar sobre todo o esforzo, non? Un punto pode parecer pouco, pero creo que bueno, o equipo creo que se vaciou dentro do campo e pouco se lle pode reprochar. Que tal, Óscar? Javi Torres, Radio Galega, no directo na Galicia en Goles. En canto un pouco a idea de partido que tiñas, sacas a Pecha Román á dereita, a esquerda Chimo. Tan mal ves a Tosic, que chegou no mercado invernal para non xogar, porque é un xogador que é lateral zurdo para xogar na súa demarcación natural? No, simplemente unha cuestión dos comportamentos e das cualidades de cada un. Estamos xogando últimamente con os laterales moi altos, con capacidade para chegar á línea de fondo, e daquela pois entre os laterales que temos, aínda que xogaran a perna cambiada, bueno, pois pretendíamos que estuveran altos, que foran capaces de chegar á área contraria, de ter unha capacidade bueno, que tuveran capacidade de profundidade, non? As condicións de Enema sendo un lateral izquierdo son diferentes, de máis o sea, de menos profundidade, de xogar máis baixo non tan alto, e daquela simplemente por ese comportamento polo que se decide pois bueno, pois que xogara Chimo na esquerda e Pecha na dereita. Son unha cousiña máis, semella un expediente X o de Riazor. Parece que sempre pasa algo, pero o equipo é incapaz de sacar os partidos adiante na casa. Bueno, temos que probarnos a nivel emocional, non? É dicir, si é certo que distí, non? Parece que sempre pasa algo, pero eu me resisto a pensar que isto é unha cuestión de que sempre vai pasar algo, non? Creo que o equipo ten que estar preparado para todo o que pase. Hoxe contra, bueno, ven o Cartaxena, sabendo que ven con unha racha negativa, no minuto 5 estás con un de menos. Bueno, creo que eso afecta moito o que pasa no resto do partido, e creo que o equipo se repuxo, sobre todo a nivel do esforzo que fixo, levantando ese gol en contra por 2 ocasións, bueno, estando cerca de facer outros 2 xa casi no final do partido, que bueno, creo que sería un premio grande e merecido o esforzo que fixo o equipo, non? Que tal, Óscar? Adrián Cantal, en directo Carrusel Deportivo Coruña. Esta nova oportunidade de non ver o Depor gañar en Riazor, sí que se generou ao final certos, bueno, pues non sei se asubíos generalizados, pero sí certa indiferencia. Temes que isto poda generalizarse, ou como se xestiona todo isto? Porque, bueno, hoxe foi así o panorama, pero, insisto, eses son os datos, as únicas 4 victorias en toda a tempada, non? Sí, supoño que o que analizamos hoxe, sobre todo o que pasou hoxe, non? No sentido de que é certo que o número de puntos que levamos na casa non é moito, pero que, bueno, pois hoxe aí no vestiario non podo máis que felicitar o equipo polo esforzo que fixo e por ser capaces de que neste fútbol de hoxendía, nesta segunda división, cando xogas 90 minutos con un xogador de menos, bueno, pois créeme que se nota moito nos esforzos. Hai un déficit de moitos metros recorridos polo xogador que non está, e creo que bueno, pois non creo que o análise a nivel de falta de puntos sea o que eu teño que facer hoxe co equipo, non? Creo que o equipo merece unha felicitación polo
porque, repito, vaciouse dentro do campo e así se viu o premio a xente durante os finales do partido, facendo outra vez un ambiente para ser capaces de dar remonta. Ao final non fomos capaces, pero creo que pois que hai que analizar cada cousa, non, diferente, é dicir, hoxe é certo que sumamos a un punto que queríamos os tres, que era un partido para a xente pode parecer que pola racha que traía o Cartaxena pois que era propicio, pero no fútbol non hai nada, non hai partidos propicios, porque sabes que se torcen en 5 minutos e que toca remar moito, e cando remas moito e remas ben e non eres capaz de gañar polo motivo que sexa, algún día será porque non estemos ben, pero creo que hoxe non foi que o equipo non estivera ben. Creo que pois hai que tratar de sobre todo de valorar o esforzo, non máis que o punto, de valorar o esforzo, como se conseguiu, a partir de mañá volver a traballar de cara ao partido do sábado, non? Supoño que xa verías o gol, a acción de Chimo Navarro da que falábamos antes. Crees que ten que ver que estea xogando na banda que non é habitual del, que é un movimento, digamos que en condicións normais na dereita non o tería cometido? Bueno, sobre todo porque ven dunha acción de balón parado, me parece, non? Creo que na acción de balón parado na volta seguramente a posición de Chimo sería a mesma, non? Creo que ven dunha acción de balón parado, que ven a volta, que, creo que é un análisis bastante un pouco tendencioso, non? É dicir, ven dunha acción de balón parado e Chimo sempre ten a mesma posición no balón parado, xogue na dereita ou xogue na esquerda, porque é unha acción onde os xogadores se colocan según a súa capacidade para o xogo aéreo, según a súa capacidade para defender na área. Creo que é un análisis un pouco fácil, non, nese caso, Adrián. Sí, quero dicir, unha relación, digamos, que ven vindo dunha acción de balón parado, os xogadores pois lles pedimos que non volvan as súas posicións antes de que acaben a xogada, porque así están colocados, non, daquela, Sí, hola Óscar, ¿qué tal? Pepe Torrente para la cadena COPE. Hablas un poco de que la plantilla o el equipo se vació, ¿no? Y porque jugar con un hombre menos durante tantos minutos siempre tiene un esfuerzo físico. Por eso me llamó la atención un dato que en el minuto 75, a la media hora de la segunda parte, solo habías hecho un cambio. Habías metido a David Mella por Diego Gómez. No sé si estabas viendo bien al equipo, por qué no refrescar, o incluso si físicamente los veías entero, ¿no?, para seguir. Creo que hasta ese momento o equipo estaba ben, e de feito aí tiñamos preparado xa un cambio xusto nese minuto que distí, creo que un pouco antes, no 73, me parece, máis ou menos, tiñamos preparado un cambio. Depois hai que ter en conta que a evolución do partido pode ser que se necesite unha cousa ou outra, e que si cando un equipo xoga con 10 sempre tes que deixar unha ventana por se acaso algún xogador ao final pois ten algún problema físico, non? E daquela, ao final nese momento tiñamos preparado xa o cambio, e creo que o equipo mantívose enteiro, porque chegamos ao final creo que mellor que o rival, estando eles con demais, non? Daquela creo que o equipo estuvo ben nese aspecto. Y luego un tema sobre la no alineación de Mella en el 11 titular, si es un tema táctico, físico, si le pasaba algo, o es una decisión táctica, técnica tuya. Mella tuvo unha semana donde despois do partido do Nuns en Castellón pois tuvo unhas molestias, de feito non adestrou hasta onte, creíamos que era excesivo que tuvera moitos minutos, porque a pesar de que el que, lógicamente, como que o xogador quería xogar, creímos que xuntos con os servicios médicos que era mellor que cuidar un pouco e que tuvera menos minutos, e sobre todo tamén porque os xogadores que entran no 11 tamén convencían, así o vimos co caso de Diego, que fixe un bo partido e que estaba preparado perfectamente, non? Pero, si é certo que a estas alturas da tempada hai que ir cuidando un pouco a algún xogador. Nese caso Mella non adestrou en toda a semana, e daquela, preferimos que tuvera esos últimos minutos. Hola Óscar, ¿qué tal? Adrián Menéndez en directo en Radio Marca Coruña. Hoxe funcionou o VAR, a semana pasada non funcionara. Sí que é certo que esa acción de Chimo parece clara, pero ti protestas unha xogada tamén ao final da primeira parte. Non sei se exactamente se pedías un cartón vermello para o xogador do Cartaxena nesa acción sobre Jeremai, e tamén quería a valoración desa xogada ao final do posible penalti que estaba pidiendo agora en sala de prensa o adestrador do Cartaxena. Empezando polo final, creo que ese penalti é unha falta previa a Villares, creo que bastante clara, e que non
non tería lugar depois xa esa situación de penalti que non o vin, a verdad. E a situación que no que eu falaba máis que reclamar, falaba bueno, pois un pouco de intercambio de opinións co cuarto árbitro e da suposta peligrosidade das xogadas, non? Evidentemente, no momento do partido sempre tratas de, bueno, sempre de facer algunha apreciación, ou sempre estamos en ese caso me parecía que a xogada había sido un pouco perigosa, non sei, evidentemente habería que vela porque eu simplemente nin siquiera fun a ver ao monitor daquela, bueno, era simplemente unha apreciación das moitas que facemos ou que nos facemos mutuamente, non? Despois quería preguntarche tamén por, bueno, non por personalizar, pero sí que é certo que ter a Villares entendo que para ti como adestrador ten que ser un luxo, non? Se hai que xogar no centro, pois xogar no centro, se hai que xogar na dereita tamén, e hoxe no esquerdo incluso facendo un gol. Sí, o valor dos futbolistas, pois un deles é esa posibilidade, non, de ter, bueno, pois a capacidade de poder adaptarse ás necesidades do equipo e non ter necesidade de facer un cambio no minuto 10 porque gastar unha ventana e máis un cambio porque, bueno, pois nos quedamos sin un xogador. Villares permite esa posibilidade, bueno, creo que, bueno, incluso facendo un moi bo partido, facendo un gol, bueno, outro xogador que evidentemente non lle podo, cando chego ao vestiario, igual que os seus compañeros, non lle podo decir solo conseguimos un punto, porque se vaciou, porque fixo nunha posición incluso na banda esquerda máis menos acostumbrado, non? Creo que xunto cos seus compañeros pois adaptaron ás circunstancias, bueno, pois ao final sumamos un punto e temos que, sobre todo, tratar de facelo bon a semana que ven en Ferrol, non? Hola, Óscar, Celterreiro Deporte. Antes falabas de Mella, que entrou dos do banquillo, os problemas que tivo. Quería preguntarche por outro xogador que entrou dos do banquillo, Cristian Herrera, que non xogaban dende o partido contra o Eibar, como o biches, e, bueno, como se mantén a tensión para esos xogadores que están salindo moito do equipo e que facía tanto tempo que non víamos xogar. Gracias. Sí, no caso de Cristian é como, bueno, como moitos outros cambios que facemos, sobremente os comportamentos que ten, non? Necesitábamos estando un de menos, necesitábamos un xogador que desde a banda dereita xogase casi como segundo punta, non? Que foi o que fixo, xogar moi cerca do dianteiro, de maneira que con 9 xogadores de campo, pois poder distribuir que os xogadores fixeran dúas cousas a vez, do mesmo que fixemos con Mella cando botamos a banda esquerda, intentando que na fase ofensiva fora un extremo e que Jeremai se metese un pouco por dentro, e, bueno, creo que por como se produxo o final do partido, bueno, creo que estou satisfeito ca aportación de ambos nesas posicións nas que lle pides unha doble función, non? Por unha parte, partindo desde a banda dereita no caso de Cristian, ser un xogador que estuvera cerca do punta para xogar casi con dous puntas, pero sin ter tan futbolistas en canto a número para poder facelo, para non despoblar outras zonas do campo como o medio campo, que nos permitía roubar e nos permitía que cando atacásemos na volta tanto Mario como José pois ter esa capacidade para volver a atacar. Non creíamos que non era bon por o equipo despoblar esa zona para meter un outro punta, en cambio por fora un xogador que fixera esa doble función pois non lo podía permitir, da mesma maneira que na banda esquerda con Mella facendo esa doble función. Moitas veces, bueno, pois son os comportamentos dos futbolistas bueno, pois os que nos permiten ou os que nos tratamos de aproveitar cando facemos un cambio, non? E falabas antes deses problemas, desos kilómetros que te decías que facer por ter un xogador menos, é un problema añadido, non? A defensa todavía máis en cuadro pola expulsión de Chimo. Non sei se se preocupa de cara acabamos de acabar este partido, pero de cara ao encontro contra o Racing. Bueno, non a pensar todavía, pero, bueno, pois outro compañeiro sairá e trataremos bueno, pois creo que cada vez que hai baixas ou cada vez que hai un xogador que non pode participar por tarxetas, pois ao final, bueno, pois é oportunidade para outro compañeiro, todos están adestando para poder xogar e bueno, pois non, a verdad que non había pensado este momento, pero, bueno, si é certo que temos esa baixa para o próximo sábado. Bueno, trataremos de traballar durante a semana para poder suplila e para que calquer outro compañeiro pois que poida facelo. La última, Patri. Que tal, Óscar? Patricia, Televisión de Galicia. Un pouco que valorarás a Diego Gómez neste partido como titular. Supoño que a expulsión e o desequilibrio que se produce no medio do campo afectou a súa participación, pero, bueno, un pouco... Sí, con Diego nos permitía que con ele pecha na banda dereita poder alternar o xogador que abría o campo e o xogador que se metía por dentro.
tratar de por aí facerlle problemas ao Cartaxena. Realmente que a expulsión ao final o que tiñamos era un xogador que saltando na presión como que tiñamos previsto, pois tiña que recorrer moitos metros e sobre todo nos daba a situación de profundidade nas situacións de contraataque, que era como éramos capaces de atacar na primeira parte tras roubo ou tras algunha situación de ataque rápido, non? Bueno, foi un pouco da idea inicial, pois modificar un pouco a situación cando defendes con un xogador menos, roubas menos, tes que ceder algúns metros porque costa máis apretar arriba, roubar, e daquela cando roubas ti o balón, pois tes moitos metros para nas costas da línea defensiva rival e tratábamos de aproveitalo, e realmente a función que creíamos que ou digamos os comportamentos que creíamos que podían ter na primeira parte esa banda dereita, ao final se modificaron por xogar con menos, xogar máis replegados e ter que, cando roubábamos, aproveitar os espacios, non? Bueno, é un traballo, sobre todo para eses xogadores de banda nese momento difícil, porque son os que máis metros teñen que recorrer, non? Pensando no partido da semana que ven, na Malata, o derbi galego da categoría, asumides o papel de favoritos, tendo en conta que non chega no seu mellor momento deportivo, pero Racing, a temporada que está facendo é pés. Bueno, creo que nesta categoría, en un duelo de rivalidade ou de cercanía como entre o Racing e o Depor, pois creo que non hai favoritismo, sobre todo porque cando se vive un ambiente como que se vai vivir na Malata o próximo sábado, creo que todo se iguala, non? E a un partido xa vemos nesta categoría como independentemente da clasificación dos equipos, creo que o Tenerife lle ganou ao Cádiz, non? Me decían. Bueno, creo que independentemente da clasificación da clasificación que existe, os partidos son todos moi complicados. Creo que, sobre todo tratándose dun partido de rivalidade, de cercanía, pois moito máis todavía. Daquela, para nada penso que nós sexamos os favoritos xogando na Malata contra o Racing, sino que creo que o Racing vai tratar de dar pois a súa mellor versión para dar unha alegría aos seus aficionados, como é lógico, igual que nós tratamos de dar a mellor versión e ser capaces de darlle alegrías aos nosos aficionados. Son unha cousa máis, que hoxe cumprías 20 partidos como primeiro adestrador do equipo, non sei que balance faz ti persoal, son 8 vitorias, 8 empates ou 4 derrotas. Bueno, creo que non había pensado e non suelo facer valoracións a nivel personal, non? Porque creo que sempre os clubs están por riba dos que nos sentamos aquí, incluso dos adestradores. É certo que son 20 partidos, estou a verdade que satisfeito co traballo que estamos facendo a nivel de staff, a nivel de equipo. Creo que temos moitas cousas que mellorar, pero creo que estamos que se está facendo un bo traballo desde todos os estamentos, en ese sentido, para ser cada vez millores. Pero bueno, se cando o primeiro partido me din que vou botar 20 ou ver solo 4 derrotas, digo, hostia, pois non está mal, non? Dicir, 4 derrotas en 20 partidos, nesta segunda, partindo do puesto 10, que era 20º, me parece que estábamos cando collemos o equipo, facer solo 4 derrotas, bueno, seguramente hubiera firmado as 4 derrotas, non? Creo que igual algunha vitoria máis, pero creo que estou satisfeito, disfrutando moito sobre todo do traballo do staff, non? Que creo que é un grupo profesional moi grande, e tamén dos futbolistas, non? Que creo que é un grupo moi traballador, con un vestuario moi implicado, con moitísima capacidade, sobre todo de adaptación ás cousas que pasan. Creo que esta tempada pasaron cousas que nos fan cada vez ser millores, cada vez reinventarnos. Nese sentido estou contento, estou satisfeito, pero como vimos hoxe co equipo, creo que é un pouco paradigmático que cada vez que o equipo, incluso chegando ao final, estando exhaustos, facíamos un gol, rapidamente queríamos máis. Pois eu tamén quero máis, lóxicamente, non? Quero máis a nivel sobre todo a nivel colectivo, non? A nivel de equipo. E daquela, pois traballaremos para eso. Vale, venga, gracias a todos.